Claro, si están. Bueno, pues empezamos el pleno. Empezamos entonces el pleno cuando ya pasa un minuto sobre la hora, son las 9:31, y entonces se incorporarán, me dicen que en breve, pues dos personas del PSOE que no están. Falta una de Democracia Orensana, Aníbal, del PP están todos, del Bloque están todos, y del PSOE ahora mismo faltan uno, dos, tres, cuatro, ¿no? Sí, cuatro, pero supongo que vendrán paulatinamente, ¿no? Bueno, pues entonces es un pleno extraordinario para aprobar, si se puede, tres puntos, aunque el primer punto que hay que aprobar. Muy bien, nada, ahora entran los del PSOE, entran tres, con lo cual tenemos la ausencia de Paco Rodríguez únicamente, ¿vale? Porque entra Barquero, Natalia y María. Vale, con lo cual hay dos ausencias en el pleno, de Paco Rodríguez y de Aníbal Pereira. Vale, con lo cual somos 25. La mayoría queda, pues, establecida en 13. Muy bien, entonces primeramente vamos a, si os parece bien y no hay ninguna discrepancia, hacemos una ratificación de urgencia de la convocatoria en todos sus puntos, con lo cual votamos una sola vez, excepto que queráis decir algo al respecto. Vamos a. Sí, lo pasa que creo que quieren votar separado en el PP. Por favor, Ana, cuando quieras. Non, eu quería, antes de facer a votación da urxencia, quería facer unha pregunta. Vale, gustaríanos saber en que se basa a urxencia deste pleno de xeito tan abrupto. Home, que non me deixou falar. Vale. Vamos. Muy bien. Bueno, pues nada, básicamente esto requiere una exposición para que sea operativo estas mociones de crédito que vamos a hacer hoy, que son habilitación de partidas económicas, requiere una exposición donde los funcionarios tienen además preparar su trabajo y hacer una exposición de, creo que son 30 días, y necesita estar viva, operativa antes del 31 de diciembre, con lo cual todos los días cuentan, con lo cual entendemos que es urgente y además teniendo en cuenta que el material pues es de cierta importancia, porque hablamos de material de policía, de bomberos y también de perímetro rural, incluso alguna gente que tiene algún trabajo ya hecho tiene que cobrar y otros que se van a hacer, entendemos que es urgente y por eso traemos aquí esta rectificación de la urgencia. Lo traemos por vía de urgencia, con lo cual tampoco hay que hacer ya lo que sería ratificación en cada punto inclusión, ¿no? Porque ya quedaría aprobada con esta urgencia, con lo cual un pleno extraordinario que traemos por urgencia, los demás ya se hacen directamente y no hay que incluir en el orden del día cada punto por separado. Vale, ¿alguien quiere hablar de justificar su voto en la urgencia? No. ¿Ana? No. Muy bien. Entonces pasamos a votar los tres puntos, si os parece, excepto que algún partido discrepe. Es un punto. Es un punto. Muy bien, vamos a ratificar la urgencia de la convocatoria, es un solo punto. Vale. Muy bien, ¿votos a favor? PSOE y PP votan a favor. ¿Votos en contra? ¿Qué? Perdón, me equivoqué. PSOE y Democracia Ourensana votan a favor. ¿Votos en contra? Ningún voto en contra. Y abstención sería BNG y PP. Muy bien. Muy bien. Entonces vamos ya con el segundo punto del orden del día, que sería un expediente de emisión de créditos, modalidades y suplementos de crédito, 11P/2023, aprobación provisional. Ya en su día el secretario leyó el informe, ya está obviamente incluido en el orden del día, no hay que ratificar la inclusión en el orden del día, con lo cual ya pasamos a que Fran, es un tema de perímetro rural y el concejal Fran Lorenzo, Francisco Lorenzo, nos va a exponer, aunque este tema, que yo sepa, ya se expuso y se debatió, con lo cual yo le pediría brevedad, porque es un tema que ya está expuesto y debatido, aunque no votado, porque creo que en su día se retiró o algo así. Este se votó. Vale, entonces, es decir, este tema ya lo hemos traído aquí en el último pleno, ya está debatido, les pediría por favor brevedad, para no repetirnos y no ser redundantes. Por favor, Fran, 5 minutos cuando quieras. Buenos días, gracias, alcalde. Bueno, como ha dicho el alcalde, es el mismo punto que trajimos el otro día sobre la modificación de crédito para perímetro rural por una totalidad de 375.000 euros divididos entre una serie de facturas de trabajos realizados que están pendientes, que se han quedado sin crédito, que por valor de 69.582 euros con 10, una serie de actuaciones de reparación y mantenimiento que entendemos se pueden ejecutar antes del final de año, que son más de 30, son 37 actuaciones que suman un total de 305.417,90 euros. Nada más. Muy bien, más mejor imposible. Vamos ya, por favor, BNG, señor Puga, cuando quiera. Bo día. Nada, como efectivamente xa se falou no anterior pleno, simplemente manifestar que, tal e como se establece nos informes, é bon plantexar atender estas demandas da xente que a través das medios telemáticos, veciñanza que ten pedido actuacións nos distintos zonas e perímetro rural, porque son moi necesarias, non? Tal e como temos visto nas xuntas de área, non? Aparte deso, simplemente, como non tuven oportunidade de decirlo ao señor concellero delegado, que sabemos o que son bacheados, pero aparte de facer esas reformas que tamén se denominan bacheados, baches hai. Entón, nada, simplemente dar eso. ¿Vale? Es que si no hubiera baches, si no hubiera baches, seríamos la primera ciudad del mundo que no tuviera baches. Bueno, vamos entonces, por favor, con el PSOE, un segundiño. María, cuando quieras. Bo día. Bueno, bacheos, que sí que sabemos o que son os bacheos, eh? Ao concelleiro delegado. Eu penso. Sesión no se puede andar pasando por aquí, entonces haga el favor, vale. Esos son los fotógrafos de la región. Vale, muy bien. Continúe, por favor. Cuando quiera. Ben, perímetro rural, 375.000 euros en bacheos. No pleno anterior trouxeron esta modificación de crédito e indicamos dúas cousas. Dunha banda, hai unha serie de facturas que están pendentes de pago e a concelleira do Partido Popular indicou que non podíamos saber a que obras se facía referencia a estas facturas. Eu comentei que todos os acreedores que veñen a este pleno teñen facturas anteriores pendientes de pago, porque teñen sen pagar nesta área 128.000 euros e pico. Ben, se collemos a listaxe que ven no informe complementario de facturas sen pagar e cun traballo así de tal, cruzamos os datos coas facturas do informe de tesourería que están sen tramitar, podemos ir deducindo que se fixo e que servizos se contrataron. E logo, por outra banda, teñen unha serie de obras que sí que son moi necesarias e que hai que facer no rural, que ao meu xuizo, xa o dixen, pero me gustaría repetilo, non as poden facer de aquí a que remate este ano. Vostedes din que sí, nós indicamos que non. Se estas obras, que son en Casardomato, Rairo, Santomé, Requeixo, Quintela, Zaín, Vilar das Tres, etc., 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 se fixeran, sería unha cousa extraordinaria. Se non, vanse sumar a todas esas obras que fixeron entre marzo e abril e ainda están sen pagar. Entón, chegados a este punto, que é a terceira vez que este expediente ven a pleno, a primeira vez retirouno o alcalde, non sei moi ben por qué, porque non lle gusta nada explicar por que fai as cousas. Eso xenera un problema, porque se vostedes, que por moito que gañaran as eleccións non teñen maioría para facer o que lles dé a gana, explicasen as cousas de maneira conveniente, pois ao millor isto iba de primeiras e non de terceiras, entón ao millor o concelleiro de perímetro rural tiña un mes máis para executar estas obras e sería posible facelas. Eu entendo que non é posible facelas. Non é posible facelas e, se fose posible, non é posible pagalas. E probablemente todas estas obras queden sen pagar e vayan a 413, que virá a este pleno de volta cando sexa máis conveniente. Pero non podemos estar así. Non podemos vivir así eternamente. Cada 20 días é un pleno extraordinario, non sabemos se hai que ratificar urxencias, se hai que ratificar a inclusión dos puntos da orde do día, se no pleno anterior, neste caso, votouse non, a retirada solicitada por o BNG na metade do debate, cando o secretario do pleno había indicado que había que facelo con posterioridade ao debate, que nós, o Partido Socialista, que xa pasou en varias ocasións, cando non levantamos a man para absternos é porque non nos deixan explicar por que non queremos votar. Ti, cando non levantas a man para expresar o teu voto, estás expresando unha disconformidade co que se está a facer aquí. Eu non sei, se, por favor, o concelleiro de perímetro rural e outras áreas do máis variadas, pódenos explicar no seu segundo turno se realmente se van a facer estas obras. Se estas son obras das que figuran entre as solicitudes telemáticas ou son as que o Goberno decidiu por algunha razón. Se é o segundo caso, o B, por favor, cal é a razón e se é posible, segundo o criterio de intervención, pagar estas facturas se hoxe se aproba esta modificación de crédito. Se poden contestar a eso, non falar de outros temas, senón falar estrictamente de si estas obras se poden facer e as van facer e se son solicitadas por a veciñanza de Ourense, asociacións de veciños, veciños en concreto, solicitudes telemáticas e se estas facturas realmente se poden pagar, porque segundo os códigos que veñen no informe de tesourería, hai algunhas que están mal contratadas, entón eu teño serias dúbidas de que, aínda tendo crédito, se poidan pagar. Entón, se por favor poden responder a isto, eu agradézollo e hai que porlle fin a este bucle infinito de plenos extraordinarios e agora urxentes tamén. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Por favor, Partido Popular, ¿quién va a ser? Va a ser Noelia, del PP. Un segundiño, cuando quieras. Bo día a todas e a todos. Se outro día o Partido Popular facía unha cronoloxía deste expediente que nos levaba a afirmar que esta modificación non era para resolver en realidade as urxencias dos cidadáns, senón que unha parte dos cartos se solicitaban, e así o reconoceu o propio concelleiro, para urxencias do goberno, porque gastaron os cartos que non tiñan. Iso é unha realidade, eso deberían recoñecelo hoxe aquí. Ademais, decía outro día o concelleiro que o que puñamos de manifesto neste salón de plenos era que nos importaban absolutamente nada as PEMES de Ourense porque había facturas pendentes de pago neste expediente. Primeiro, unha modificación orzamentaria non é unha modificación de crédito, non é para atender esas facturas pendentes. Eso punto un. Pero segundo, nos importan bastante esas pymes. A que non lles importan as pymes, a que non lles importan as empresas de Ourense son a vostedes, que non son capaces de facer unha boa xestión dos recursos públicos, porque se estuveran ben contratadas, hoxe esas facturas terían cartos de abondo para ser pagadas. Dito isto, coa exposición pública, aínda que se fixese hoxe, iríamos a mediados do mes de decembro, aínda que se fixese hoxe a exposición pública desta modificación. É imposible de executar as obras se se fan as cousas como deberían facerse nunha administración pública. Algo que tamén remarcou agora de novo a señora Fernández, dando voz ao Partido Socialista, e que tamén o dixo outro día, ademais de decir o propio Partido Socialista que esta modificación non tiña ningún sentido e que non estaba xustificada desde ningún punto de vista obxectivo, literal, estou lendo literal da orde do día do pasado pleno. E o Bloque Nacionalista Galego nos sorprendeu hoxe que de repente, dende o pleno do outro día, hoxe decidise que estas obras eran necesarias facelas, porque no pleno pasado decía que a xuizo do interventor o expediente estaba mal conformado tanto dende o punto de vista administrativo que contaba con irregularidades. Entonces sorprendeunos que a xustificación de hoxe fose, pois, que se había que facer as obras, houbese que facelas. Non sei se vostedes viron algún cambio no expediente dende fai 11 días ata hoxe que o Partido Popular non vimos. Dito isto, que subyace a toda esta modificación é unha mala xestión, é unha mala planificación neste Concello, e o que subyace é a falta de unhos orzamentos municipais, que estamos a día 17 de novembro e seguimos sen ter nin idea, nin sen ter ningún papel que nos indique que o ano que ven este goberno contará cuns presupuestos. Polo tanto, o que lles pediríamos é que, para que estas cousas non sucedesen, para que os proveedores desta cidade non estén sen cobrar, fagan as cousas ben, contraten ben e traian a este pleno uns orzamentos. Mais nada na miña primeira intervención e moitas gracias. Moi ben, gracias. Vamos á segunda rolda, se que hai ou non, non sei. Vamos a mirar. Francisco Lorenzo, de Democracia Ourensana, Grupo de Gobierno. Como quieras. Nada, un par de cosas. Sobre si se contrata sin crédito, eso es mentira. En tal caso se puede contratar sin hacer RC, están las bases de ejecución de presupuesto, trabajos de menos de 3.000 euros. Respecto a lo que dice la ley sobre las modificaciones de crédito, y leo textualmente: "Cuando ha de realizarse algún gasto que no puede demorarse hasta el ejercicio siguiente y no exista en el presupuesto para la corporación de crédito, corporación crédito sea insuficiente o no ampliable, el presidente de la corporación ordenará la incoación del expediente de concesión de crédito extraordinario en primer caso o suplemento de crédito en el segundo". A mí me parece que pagarle a los proveedores no ha de demorarse hasta el ejercicio siguiente. Me parece que no puede demorarse. Si a ustedes les parece que puede demorarse, pues me parece muy bien en el Partido Popular. Luego, además, dicen que no es objeto de la modificación de crédito, pero esto es un extracto de la modificación de crédito última de la Diputación de Orense, en la que se dotan facturas de 2019, 2020, 2021 y precisamente también utilizaron la modificación de crédito. Nada más, lo único decir que las facturas que van aquí, que se quedaron sin crédito, el otro día se decía que había muchas más y que por qué estas y no otras, y quiero trasladar bueno, el descontento de los funcionarios de infraestructuras que se encargan de perímetro rural al decir que no sé quién sacó ese dato porque es totalmente falso. Nada más. Gracias. A continuación, BNG, señor Puga, cuando quiera, 4 minutos, que estoy seguro que no los va a agotar. A ver, eu ainda teño aquí as notas da anterior, que entón debeu tomar malas notas, eh? Eu o que dixen como portavoz neste punto do Bloque Nacionalista Galego é que este era das máis normales das modificacións de créditos que trouxera aquí. Así que debeu tomar malas notas, non? En todo caso, o que fixemos nós foi absternos en este punto, non? Que vai ser o mesmo que fagamos hoxe. Por tanto, nos mantemos a coherencia ao respecto de obras que serían necesarias, o que pasa é que estaban con algún aspecto que deberían aclarar, que logo da lectura acabamos por aclarar e, por tanto, mantemos a mesma posición. Non como a vostedes, que outro, ao mellor, xa sei que non é o punto, nin vou agotar os 4 minutos, pero era bo que explicaran os seus cambios de criterio para aprobarlle na negociación o punto que lle interesaba ao señor alcalde no anterior pleno, que eran as festas, e o resto todo, pois non. Debe entraron no cupo as festas, non entraron outras cousas, verdad? Nada máis. ¿Sabe la frase esta de, cómo era? No, no es una película, un libro, que dice: "¿Por qué le llaman amor cuando quieren decir sexo?". Al revés, no, no es así. Pues lo mismo, ¿no? O sea, ustedes, cuando nosotros hacemos actividades de espectáculos, ustedes chamanlle festas, e cando fan vostedes chamanlle cultura. Bueno, PSOE, por favor, es María del PSOE, 4 minutos cuando quieras. Vamos a ver. Eu penso que si estas facturas se pagasen, estas obras se fixesen, sería necesario. Non van a pagar estas facturas nin van a facer estas obras. Agora ben, podemos estar discutindo quen ten razón infinitamente. E o alcalde sempre di que non as cousas que fan son mérito seu, como as festas, por exemplo, e as cousas que non se fan son culpa dos demais. Non todo, eh? Pero todo o que vai saindo. Entón, con respecto a esta modificación de crédito, se cadra, o millor, algún destes acreedores ou algunha destas obras sí que se fan de aquí a final de ano. Eu penso que non, porque nin se vai a publicar, nin vai a entrar en vigor, nin nada que se lle pareza. Entón, imos a comprobalo, vamos a facer un acto de fe, porque sí que é certo que son obras que son necesarias, en algún momento deberían de facer non solamente estas, senón as, bueno, ahora entendo que xa serán máis solicitudes pendientes porque estarán entrando todos os días cousas novas no Concello de Ourense. Teñen que intentar, de verdade, yo pido ahora de cara xa ao ano que ven e cando rematen con este bucle infinito de modificacións de crédito, intentar planificar a súa actividade. Non pode funcionar un concello a través de contratiños menores que non exixan unha retención de crédito. Necesitamos un plan de investimentos en infraestructuras e en perímetro rural, por favor. E se poidesen sentarse a elaborar un borrador de orzamentos e, antes de vir a este pleno, de que a este pleno teñan que vir 400 informes complementarios que a intervención non avale o seu criterio, séntense a falar co resto de grupos políticos para que poidamos decirlles: esto sí, esto non, esto está ben, esto non, e intenten, por favor, planificar a súa actividade de goberno, porque non ten ningún sentido que fagan as cousas así. E con respecto ás facturas que veñen a este pleno, que parece ser que foron seleccionadas por os servicios e que os funcionarios están disgustados por o noso criterio, estas facturas veñen dende o ano pasado e son de cousas que se fixeron sen ningún tipo de respaldo xurídico e por eso agora os terceiros que non teñen culpa de nada do que vostedes fagan están sen cobrar. E as facturas hai que pagalas, porque as cousas non se poden vender antes de facelas, porque din que fan e logo non fan nada, e o pouco que fan non o pagan. Entón, se, por favor, puidesen, polo menos, ir liberando todas estas cousas para poder empezar a traballar, eu agradézollo. Con respecto á concelleira do Partido Popular, vostedes, que entendo que non avalan agora esta modificación porque non está perfectamente especificada, no caso das festas sí que o fixeron. Entonces, se nos poden explicar por que aí sí e aquí non, eu tamén llo agradezo. Vamos con el último turno, en este caso sería del PP, sería Noelia, cuando quieras. No le deis, que ya le doy yo. Señora Fernández, nos cando foi do expediente de modificación de crédito para pagar o Nadal, non as festas, o Nadal, o Samaín e o Magosto, pedimos máis información, se nos trasladou máis información e aí foi o noso cambio de criterio. Pedimos máis información. Respecto a esta modificación de crédito, dixo vostede que non a íamos apoiar. Debeuno deducir de algo que dixen eu, pero ao mellor interpretoume mal. Nós o que dixemos outro día foi, aparte do que xa dixen antes, que non sabíamos a que obras se correspondían, que non sabíamos cando se contrataron esas obras, nin como se contrataron. E o único que non timos claro a día de hoxe como se contrataron, porque o resto xa o averiguamos, non nos lo facilitou o grupo de goberno, pero o grupo do Partido Popular traballa todos os días para vir a este pleno ben informado. Entonces eu penso que xa lle contestei ese cambio, non foi un cambio de criterio, foi sentido común e ser rigorosos nas cousas. Nos pedimos información na modificación do Samaín, do Magosto e do Nadal, se nos diu, e cambiamos a nosa actuación porque estaba contemplado que nos habíamos pedido. En esta pode pasar exactamente o mismo, aínda que tuviéramos que buscar a información por outro lado. Señor Lorenzo, mire, un non pode gastar, a lei a sabemos todos, se fai o favor e me escoita, a lei a sabemos todos e un non pode gastar o que non ten, repítolle. E se lle deben cartos aos proveedores que llos deben, o que teñen que facer, en vez de vir a queixarse a este pleno, é coller e facer unha relación de todos os cartos que lle deben aos proveedores e decir con que se corresponde, cando se contratou e por que se contratou, e o Partido Popular non vai a ter ningún problema para apoiar unha factura, todas as facturas en que teñamos que botalas unha por unha. E, señor Puga, mire, non tomei malas notas. O que pasa é que o pleno pasado interveu vostede, pero interveu tamén o señor Seara nesta modificación de crédito. Vostede se atribuiu unhas palabras que non eran súas. O Bloque Nacionalista Galego, nesta modificación de crédito, dixo que pedían a retirada dos expedientes porque, a xuicio do interventor, estaban mal conformados tanto dende o punto de vista do expediente administrativo e que tiñan moitas irregularidades. Vostede se atribuiu unhas palabras que eu non dixen que as dixera vostede. Foron palabras do Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, as notas as tomo perfectamente. E dito isto, reitero, o Partido Popular leva dende o día 6 de novembro intentando saber de que se corresponden e a que son esas empresas que se lle debe cartos e imos a aprobala. E dígolle, señor Lourenzo, esas mil e pico facturas que ten no queixón solo das súas áreas, tráias a este pleno, sexa valente. Diga que contratouse en crédito, diga que obras son, que servizos se prestaron, como se fixeron, e non vai a ter ningún inconvinte en que o Partido Popular apoie as empresas ourensanas como sempre leva feito. Moi ben. Pois chama a atención, por exemplo, Noelia, que decía: "Oye, a ver canto tedes presupostos, que isto é intolerable, non sei que". Non é certo que toda esa moción de créditos. non se puderan evitar co presuposto, porque eso é falso, por unha razón moi sinxela, porque se temos unha cantidad de varias decenas de millóns de euros de remanente, porque eso non se gastaron nos presupostos, e entón non se gastaron, quedou acumulado, co cual, para gastalo, hai que facer mocións de créditos, non poden ir no presuposto, co cual é falso absolutamente. É dicir, o feito de traer aquí moitas mocións de crédito non ten por que ter nada que ver con ter presupostos ou non. Pero me llama la atención que Noelia critique que es una auténtica negligencia no tener presupuestos, y es lo que yo dije yo siempre: es muy difícil criticar cuando se está gobernando en otro lado o se gobernó aquí. Y resulta que Noelia fue asesora de Jesús Vázquez, creo que estaba en el personal de confianza. Y resulta que Jesús Vázquez no aprobó presupuestos en 4 años del Partido Popular. Y ahora viene Noelia diciendo que es intolerable, absolutamente intolerable, no tener presupuestos. Te tienes que tragar las palabras, Noelia. Me llama gracia, respecto simplemente a María, comentar, que María dice que tenemos que planificar bien y que luego le traigamos a ellos, que le digamos, y entonces ellos aquí sí, aquí no. Es decir, lo que quieren es que planifiquemos bien para que ellos planifiquen bien los bloqueos. ¿Qué es bloqueando? Bueno, me llama la atención porque dices que no se puede traer tantas modificaciones de crédito y resulta que el PSOE, cuando estaba aquí un señor Agustín Fernández, que además era... ¿Qué? Agustín Fernández, que fue alcalde de Orense cuando, no por elección del pueblo, sino que fue cuando sustituyó a Paco Rodríguez, que dimitió, pues le llamábamos, ya, antes del alcalde y antes, le llamábamos modificador en serie. De tantas modificaciones de crédito que traía pleno, le llamábamos el modificador en serie. Y ahora María critica que traigamos modificaciones de crédito, igual que Noelia. No se puede criticar cuando vosotros habéis hecho mucho más. Y después me llama la atención porque dices, por ejemplo, que no se puede vender las cosas antes de hacerlas. Y lo va a decir el partido que nos vendió la estación de Fosters por 250 millones de euros y el Boulevard Termal 8.000 veces. Y no es que las vendierais antes de hacerlas, es que no está hecho. Y mira que lo vendiste, la estación de Foster, presentación, o sea, fue impresionante. Y me dice: "Non se pode vender as cousas antes de facela". Lo van a decir los del PSOE. Que ya, según vuestras ventas, ya tendríamos que tener aquí ocho estaciones. Ocho, no una, ocho. Dios mío, Jesús. Bueno, pues nada más. Vamos a votar este punto. Y luego también otra cosa simplemente decir de las fiestas, lo tipo. No es que solo le llamen ustedes, cuando hagamos nosotros eventos festivos, ustedes le llaman festas, as festas do alcalde, y cuando lo hacen ustedes le llaman cultura o dinamización das asociacións de veciños. Utilizas la guerra del lenguaje. Bueno, pues nada más. Vamos a votar este punto, que es el punto número 2. ¿Vale? ¿Votos a favor? Democracia Orensana, 9 votos a favor. ¿Votos en contra? Ninguno. Y abstención, PP, PSOE y BNG. Muy bien. Curioso, obviamente, el cambio del Partido Popular, que estaba diametralmente opuesto la última vez. Bueno, vamos con los siguientes puntos, que al parecer creo que hay cierto acuerdo, o si discrepa alguno que nos lo diga, para que el punto 3 y 4 lo debatamos conjuntamente, uno es de policía y otro de bomberos. Entonces, ¿os parece bien? Lo debatimos conjuntamente, ¿no? Sí. BNG sí, PSOE también, PP también, ¿verdad? Entonces serían 5 o 4 minutos, debatimos sobre los dos puntos. Entonces, en estos puntos, que nos comentará de qué van cada uno de los dos, el 3 y el 4, que es el 15P y el 17P/2023, modificaciones de crédito, será, por favor, Antonio, de Democracia Orensana y Grupo de Gobierno. Un segundo. Buenos días. Gracias, alcalde. Bueno, dijo que lo iba a explicar, pero es que no lo voy a explicar porque lo llevamos hace poco tiempo en el anterior pleno y se retiraron para mejor estudio. Entonces, esta semana a los partidos que lo solicitaron se les aclaró ciertas dudas que podía haber en los informes y nada, es una modificación que es para pagar principalmente a proveedores y para dotar de material necesario e indispensable a los cuerpos de policía y de bomberos. Nada más, gracias. Muy bien, mejor imposible. Y ahora será, por favor, alguien del BNG, que será el señor Seara, cuando quiera. Hai alguén? Pois moi bo día a todos e todas. A verdade, dona Noelia, que eu entendo que están nunha situación difícil, non? Porque vostedes son reféns dunha situación que crearon. Non? E, por tanto, teñen que facer aí estranos equilibrios. Mire, o tema das festas xa non é que se ampliara a información, Sino que se modificou o expediente, que é moito máis grave que calquera ampliación de información. Modificouse o expediente. E vostedes deronlle o voto a favor porque esa era a liña vermella absolutamente infranqueable dese pacto tácito que vostedes non recoñecen pero que existe. Ben, outro día decía o concelleiro, falaba da necesidade, e ademais puña énfase nesta cuestión de renovar o vestiario dos bombeiros e da policía. Nos, evidentemente, compartimos esa valoración ademais manifestan un corpo e outro a través da Comisión de Compras e da xefa intendente. Non? Pero esta necesidade non é de hai unha semana. Non? E cando falamos de urxencia, e nos temos claro que existe esa urxencia, eu quero de simplemente lembrar que o expediente dos bombeiros e o da policía é o 15 e o 17. Que quero dicir con isto? Que houbo 14 expedientes anteriores. Non? Entón, si fora realmente urxente, podía ser o 1 e o 2, e non o foron. Non? Por tanto, chegamos agora, pois, ao límite, como pasa con todas as cuestións. Non? E claro que é urxente darlle aos bombeiros novos equipos de protección, porque os que teñen están danados e non son eficaces na protección frente aos riscos, por suposto. E claro que hai que darlle á policía local novos traxes, porque algúns están caducados e máis, os policías que se incorporaron e que veñen de outros concellos están utilizando os traxes que tiñan naqueles outros concellos. Non? Pero hai algunhas cuestións que tamén me gustaría por de manifesto. Vostedes falan de que é preciso suplementar unha partida de 50.000 euros para activar o diñeiro de UNESPA que temos que gastar, por certo, diñeiro que está sin gastar desde 2018 e que ascende a máis de 2,2 millóns de euros. Non? Bueno, para que non saiba que é UNESPA, UNESPA é a Unión de Entidades Aseguradoras e Reaseguradoras e aporta ao Concello o 5% das primas de seguros de incendios máis o 50% das primas multirriscos do ramo de incendios recadadas no ano inmediatamente anterior. E isto é moi importante porque con ese diñeiro os bombeiros poden adquirir material que é imprescindible para a seguridade cidadá. Dos datos que nos temos, e outro día eu faleino con vostede, hai diñeiro suficiente na bolsa de vinculación xurídica, polo que nós, desde logo, non vemos a necesidade de ter que suplementar esa partida. E máis, hai máis diñeiro hoxe na bolsa de vinculación xurídica que había hai 12 días, verdad? E por outra parte, tamén lle recordo, concelleiro, tamén o dixen outro día na Xunta de Área, que nós temos que cumprir dúas obrigas que derivan de dúas sentenzas judiciais respecto dos bombeiros. Unha que ten que ver coa incorporación dos complementos de nocturnidade e festividade ao específico, e outra que ten que ver coa obriga de axustar o calendario laboral para reducir o exceso horario, ademais de pagar os atrasos, que eu creo que tamén sería importante. Non? Por tanto, eu non sei cando teñen pensado resolver esta cuestión, pero sería absolutamente necesario. Non? Nós somos plenamente conscientes das necesidades que teñen os bombeiros, das necesidades da policía local, por tanto, somos sensibles ás súas demandas, pero as cousas hai que facelas en tempo e forma. E vostedes, e iso teñen que recoñecer, non estiveron á altura das circunstancias. Non? Nos votaríamos a favor destes expedientes si, como se dixo aquí, estiveran ben conformados, porque ademais o Concello ten a obriga de darlle os medios necesarios a aqueles que velan por a nosa seguridade. Pero por esa mesma razón, nós tampouco imos votar en contra. E tamén volvo a repetir o que xa repetiron as miñas compañeiras de corporación. É necesario aprobar un orzamento para non ter que estar día sí día tamén aprobando expedientes de modificación de crédito. Por tanto, absterémonos neste punto. Muy bien. Para PSOE. Ana, María, por favor, cuando quieras. Grazas. Bombeiros e Policía Local. En primeiro lugar, agradecer a predisposición tanto do concelleiro como dos distintos servizos para facilitarnos non información sobre este expediente, senón información sobre o funcionamento xeral de ambos servizos. Son dous servizos municipais moi sensibles que eu penso que non están a ser apoiados por o actual goberno municipal porque, ademais desta modificación de crédito que ven tarde, mal e arrastro, como comentou o compañeiro do BNG, a modificación de crédito, o estar feita ás presas, está mal conformada. Se vostedes suplementan crédito onde xa teñen crédito, a modificación, tal e como di no informe de intervención, carece de obxecto en sí mesma. Entón, por moito que esta modificación se aprobe, que vostedes apelen a que son servicios esenciais, eu penso que ese crédito non se vai a poder habilitar para o que queren facer. Non solicitamos explicacións, dende os servicios se nos facilitou, así que eu agradézollo, a verdad, moito. Se nos explica que o convenio do UNEXPA, que como ben comentou o compañeiro do BNG, cada ano aporta unha cantidade ao Concello. Eu xa preguntei no anterior pleno, o reitero, o reiterarei na Xunta de Área, que antes o que aportaba UNEXPA era de 1,2 millóns de euros e o ano pasado solamente foi medio millón, e con eses cuartos o Concello ten que por unha parte proporcional e logo pódese gastar nun investimento destinado á Concellería de Bombeiros. Dende o Goberno Municipal indican que en función da proporción que teña que por o Concello poden adquirir uns ou outros gastos e se pomos máis cantidade poden adquirir o camión que dende o servizo se solicita para executar esta partida orzamentaria que non se pode executar dende o 2018 porque non teñen un orzamento en vigor no que esté consignado este proxecto de gasto. Ben, sona ben, está xustificado que vostedes van a intentar facer algo. Eu entendo que isto non se vai conseguir o obxectivo, pero bueno, logo, con respecto ao tema da adquisición de material, os bombeiros e os policías que necesitan material todos os anos, sempre o mesmo, pódese licitar perfectamente cun procedimento de concorrencia pública a través da plataforma de contratos e cun procedimento aberto por lotes e podería haberse feito en marzo se non estuvesen moi preocupados de ganar as eleccións. Entón, agora o problema que temos é que chegamos a final de ano e os servizos están absolutamente desatendidos. As partidas de policías e bombeiros están sen executar prácticamente na súa totalidade, non chegan ao 40%, nin as de bombeiros, nin as de policía, nin ningunha partida do orzamento do Concello, porque a porcentaxe de execución do orzamento, que é o que realmente fai o Concello, é moi baixa. E eso reviste un problema de planificación, de xestión e de vontade política, porque o Concello de Ourense está a funcionar il solo, solo, gracias á boa vontade das traballadores e as traballadoras municipais, non do goberno, porque non existe vontade política de ningún tipo. E con respecto a estes dous expedientes, hai temas moi relevantes que tanto o responsable de persoal como o concelleiro do área deberían de solucionar, que xa comentou o compañeiro do BNG e me gustaría reiterar, que é o tema da inclusión do complemento específico no complemento específico da nocturnidade e a festividade que leva pendiente da execución dunha sentencia do ano 2018 e o tema da sacar unha oferta de emprego público que tampouco parece estar previsto polo menos neste ano, xa tiña que estar aprobada, e o tema do exceso horario que empeza a ser un problema. Eu penso que neste pleno teríamos que empezar a debater sobre asuntos que sí que importen os cidadáns e non sobre parches a final de ano. Entón, por favor, lles pido que intenten planificar a súa actividade política e que, ahora que son máis e que cada un pode ocuparse da súa área, que por favor empecen a xestionar as cousas e a programalas. Grazas. Y a continuación es el Partido Popular. Estaba con la mente en otra cosa. Sí. Bos días. A verdade é que eu falto a un pleno e no meu imaginario penso que as cousas o millor cambiaron, pero volto a un pleno extraordinario e vexo que todo segue exactamente igual. Facía tempo que non me ría dun chiste. Dende Nos dicen dende un partido ou dos partidos que foron os que inventaron a sustitución da palabra mentira por un cambio de criterio, nos botan a nós a culpa de cambios de criterio. Señor Puga, faga o mirar. Nos di que tomamos malas notas. A miña compañeira Noelia non toma malas notas, os meus compañeiros non tomamos malas notas. E aparte de todo, non é que non tomemos malas notas, é que transcribimos os plenos. Está todo posto palabra por palabra e coma por coma. Entón tamén vostede siga dicindo o que queira. Señor Seara, como sempre, vostede nas súas suposicións persoais e nas súas acusacións falsas para vender a prensa, que lle gusta moito vender notas de prensa todos os días e sacar noticias, pois bueno, tamén siga co seu. Señor alcalde, tampouco sexa vostede demagogo, como lle dixo a miña compañeira Noelia. E voulle dicir exactamente o mesmo, que estou totalmente de acordo e, por suposto, creo que estamos todos de acordo. Traia vostede unhos presupostos como Deus manda, pedímolos todos, o millor atopará vostede cun bos orzamentos máis lealtade da que vostede tivo co Partido Popular. Grazas. Que no tuve yo lealtad con el Partido Popular. Eso es una afirmación gratuita. ¿Se podía especificar qué? Virgen Santísima. O sea, los que nos traicionaron, hicieron un golpe de Estado en el anterior mandato, se marche. Vostede especifica todo o que lle preguntamos? Non. No sé de qué habla, de verdad. Si quiere especifique usted, que no. Es una acusación gratuita de realmente hacia quien sufrió la traición, que fue este grupo de gobierno. Es el colmo, ¿no? Simplemente decir que la Diputación lleva modificaciones de crédito y una de las modificaciones de crédito de la Diputación, la última, por ejemplo, la Diputación, pero la última, a ver si está por aquí. Diputación, ¿eh? 70.000 euros para repuestos y materiales diversos. Vale, y despois dicen: nosotros tenemos que especificar todo. Y la Diputación, 70.000 euros, repostos e diversos materiais. Es curioso, pero del tema este de los presupuestos creo que ya quedó hablado. Vamos al segundo turno, ¿no? Segundo turno. Un segundo, por favor. Nada, decirle a Luis y a María que estamos con el tema ese de la sentencia del complemento específico y el Partido Popular no ha mostrado la intención de voto. Espero que también le haya venido el sentido común en estas modificaciones. Nada más. Bien. El PNG, nada que decir. PSOE, por favor. Nada que decir. ¿Y María? No, y Ana, nada. Nada que decir. Sí, por favor. Unha cousa que me esquecín de dicirlle ao señor Seara, no tema do Nadal, que tanto lles gusta a vostedes sacar aquí no pleno, non se modificou o expediente, no, meteuse un informe explicativo ao igual que se fixo nestes dous que estamos a debatir agora, coa salvedade de que o informe do interventor era moito máis dixerible que este. Gracias. Simplemente decir que es curioso, y como dije, como ustedes saben, yo utilizo, bueno, clasifico, cuando alguien hable, pues identifico qué falacia es, pero no todas las falacias están escritas, muchas pues se acuñan sobre la marcha, ¿no? Y entonces me hace gracia porque hay una que no sé cómo llamarla, obviamente es falacia de verdad a medias, se engloba dentro de esa, y lo que se quiera, pero que es curioso, que es la siguiente, ¿no? Ustedes han estado diciendo aquí en este pleno que nosotros no ejecutamos y no hacemos nada, lo están diciendo muchas veces, que ustedes no hacen nada muchas veces, hay parálisis total y no hacen nada. Y luego dicen, oiga, que hay un remanente que había muy grande y ya casi no queda nada. Hombre, eso es que entonces se ha ejecutado, con lo cual ustedes están ahí diciendo algo que entra en contrariedad. Y luego me llama la atención algo curioso. Resulta que ustedes dicen que hay ciertas partidas que, oiga, ejecuten el presupuesto porque si no, no se ejecuta y queda remanente, hay que ejecutarlo. Y resulta que a veces, como el otro día, nos echan en cara que en infraestructuras solo quedan 40 euros en caja. Y claro, Parece una falacia que el razonamiento dice: "Coño, qué desastre de gestión". No, vamos a ver, nosotros tenemos que gastar el presupuesto. Si quedan 40 euros en caja a final de año, es que se ha gastado, que es lo correcto. Si quedara mucho dinero en caja, eso es la mala gestión, ¿no? Entonces me hace gracia como dicen eso, como dicen: "Oiga, solo le quedan 40 euros en caja, fíjense qué desastre". No, pero eso es que se ha ejecutado. Porque si nos quedara mucho dinero dirían: "Oye, mira este tipo, no agotó el presupuesto, no hizo su labor, le queda dinero en caja". Sin embargo, la Diputación, cuando queda dinero en caja, dice: "Mire lo que hemos ahorrado", cuando ahorrar está mal, porque un concello no está para ahorrar, está para gastar. Con lo cual le digo que son dos varas de medir, pero no sé, en el siguiente pleno le diré qué falacias exactamente. Bueno, falacia de pulpo. Ah, falacia del arenque rojo. Sí. Bueno, realmente esa es de Estados Unidos, porque aquí no utilizamos esa expresión para decir despistes, que en inglés arenque rojo significa despiste y nosotros aquí no utilizamos eso, es un modismo. Bueno, pues nada, vamos a votar este tema y luego los portavoces, por favor, tenemos que hablar un segundo para mirar las fechas concretas de los plenos de diciembre y enero, debido a si las festividades hay alguna modificación. Entonces, hablamos luego los portavoces para dejar claro los plenos de diciembre, enero y casi febrero también, porque viene el carnaval ahí. Entonces ya dejamos eso. Bien, votamos uno por uno mejor, porque son solo dos. Votamos uno por uno. 15P/2023. ¿Votos a favor? 8 votos de 9 votos de Democracia Ourensana a favor. ¿Votos en contra? Ninguno, y se abstienen los demás tres partidos, ¿no? Vale. Y en el 17P/2023, que es el cuarto punto, ¿votos a favor? 9 votos de Democracia Ourensana. ¿Votos en contra? Ninguno. Y se abstienen los tres partidos. Con lo cual quedan aprobados estos expedientes y le damos las gracias también por no bloquear estas partidas. Y se levanta la sesión y ahora vamos a hablar, por favor, los portavoces.